Bueno, eu fixera unha vida bastante normal dentro do que cabe. O que pasa é que vivo no rural, entonces, bueno, é un pouco máis difícil, pois, a integración, digamos. Pois volvíme ao pueblo, nada, ali na casa. Era unha vida de sedentario. Estaba en casa sin hacer nada e me aburría un pouco. Estaba sempre pensando non valo para nada, agora non que son un anaco dunha muller, non podo facer nada, non... As maiores dificultades eran atopar un centro que tivera os accesos adaptados, atopar un transporte público adaptado para poder achegarme ata ese centro de estudios cada día e atopar unhas aulas e incluso uns aseos adaptados, porque esas son as maiores barreiras que me podía atopar nese momento. Bueno, o Centro de Recursos é unha idea casi original de Kogami, antes que o que pretende é pôr en funcionamento todos aqueles recursos necesarios para conseguir a integración total das persoas con discapacidade en cada zona. O que pretende Kogami é ter un centro destos pois, en cada comarca, e ao mellor nas grandes cidades pois, definido ao mellor con outros recursos. Entón aí van a ubicarse pois, todos os recursos desde temas de accesibilidade, transporte adaptado, ocio, educación, formación profesional, apoio social, bueno, pois, os recursos necesarios para eso, para conseguir ese objetivo, ¿no? Bueno, Trameve é un centro onde veñen a parar os vehículos ao final da súa vida útil, entonces aquí reciben un tratamento ecolóxico que trata pois, bueno, de que boa parte dos seus recambios poidan ser reutilizables e poidan incorporar outra vez no mercado a un precio moi asequible, e o que non pode ser reutilizado pois que poida ser reciclado, ¿no? Sí, absolutamente toda a plantilla de Trameve ten algún tipo de discapacidade, e eu sempre suelo dicir que detrás dunha discapacidade sempre se esconden grandes capacidades. Entón nós aquí temos, pois a verdad que a día de hoxe podemos presumir de ter os millores profesionales do sector do desguace en Galicia, e que, bueno, Trameve por eso está sendo unha referencia. Para a xente minusválida, eu acórdome antes de entrar aquí que, por exemplo, tuve varias entrevistas en empresas privadas e me rechazaron por ter unha minusvalía, que o meu era da man, vamos, e me rechazaron por eso, de aquela. Claro, despois houve outras persoas que se formaron aquí, e a través de formarse aquí poderon entrar en unha empresa privada, pero claro, xa foi formándose aquí e despois levando unha experiencia desto, pois poderon entrar en outras empresas. Andrea, treinos máis pan rallado, porfa. Pan rallado. ¿Hay pan rallado? Sí, sí. Ya lo quitaron, pero no estáis esperando. Ahora ahí, chicos.
Hay que desenterrarlas. Nuria, hay que desenterrarlas. Vale, vamos viendo. Ya se te van a deshacer. Entonces espera que salgan por ese lado y ahora dale la vuelta ya. Vamos a bajar. Aproveitamos a cesión dunha das antiguas vivendas dos médicos que existen aquí dentro do propio recinto hospitalario, e entón nos permite facer un programa pois, de actividades para a vida diaria que contempla a xestión de cartos, a compra, elaboración de comida, cociña, limpeza, temas de aseo personal, temas de saúde, de higiene, de sexualidade. Después de comer, tenemos nuestro tiempo libre, pues nos repartimos el turno. Unos limpian lo que es el salón, que está aquí, otros los baños, pesa que vaya el otro que está aí, e unos la cocina. O do Pexito é unha actividade, a verdade, que funciona, ademais funciona moi ben, sabes, os usuarios están encantados e ademais ten unha evolución pois, moi positiva, ¿no? Pode observar perfectamente como os usuarios evolucionan dentro desa línea de traballo, porque moitas veces están como anclados no seu tema de discapacidade, na súa familia, nese entorno, e lles custa un pouco esa ir, é dicir, unha vez chegan á idade adulta, unha vez pasan o período obligatorio de escolarización, bueno, pois que como o que a sociedade pois non ten pois recursos ou espacios, é dicir, que lles permitan despois ter unha vida, sabes, integrarse nunha vida pois como calquer outra persona, non? É dicir, se quedan un pouquiño como aí anclados, e este recurso nos permite pois traballar todos os aspectos que permitan desanclar esas carencias do entorno, non? Bueno, mi sueño es, yo pienso que mi sueño es, como todos, ¿no? Encontrar un trabajo y ¿sabes? Tener tu vida así, tener una casita, vivir con tu pareja. Pois que o transporte público sexa totalmente accesible para poder viaxar. E bueno, despois pois poder seguir traballando e tendo unha vida pois o máis normal posible. Afincarme máis neste traballo, ir cada día máis, pouquinho a pouco, ter unha casa propia. O que soña de pequeno. Pois é importante que Cogamis siga traballando e que siga colaborando con todas as administracións. No momento que haxa unha persoa con discapacidade, Cogami debe de estar aí presente e traballar con todas as administracións para poder detectar esas necesidades e dar resposta a todas as persoas con discapacidade.